régimen fiscal, falamos tamén das carreteras e das infraestructuras de Galicia, falamos, creo que, de futuro, non? E efectivamente tamén se falou do carburante, non? Donde hai situacións que ninguén non sabe explicar, non? Fai 9 meses o presidente da Xunta anunciou medidas urgentes e inmediatas para conseguir que o precio do carburante en Galicia fora máis barato, ou cando menos en situación similar ao resto de España. Xa pasaron 9 meses e agora hai uns días que se nos dicía que próximamente, bueno, pues ten que ser xa, xa pasaron 9 meses para solucionar esa cuestión despois daquele anuncio mediático onde se iba a tomar medidas decididas que iban a contribuir a baixar o precio do carburante. Pero a situación en Galicia é especial por varias cuestións. O céntimo sanitario, que ao final é 4,8, non é xa, como decíamos os socialistas no 2013, que non iba a ser o céntimo, sino que iba a ser máis que un céntimo. Ocurre que en outras comunidades autónomas non existe. E donde existía, algunhas están anunciando que o dan de baixa como sistema de recaudación de impostos. E donde existe, como é o caso de Castela e León, acaban de anunciar que o reducen de forma importante. Pero se falamos da situación tamén sin contar os impostos, en Galicia sigue sendo o precio do carburante máis caro que na media de España e moito máis caro que en algúns puntos de España, sin haber unha explicación razonable, sin haber ningún tipo de control sobre as prácticas de competencia de quenes distribuyen e poñen a venta eses combustibles e sin unha explicación razonada de por que en Galicia se dá esta situación, non? Que desgraciadamente se está vendo que nos últimos meses o presidente da Xunta non se sabe se está ou non está, pero o que é peor é que nin se nota cando está ou cando non está. En moitos casos, nin está nin se espera. Digo, en relación que as mercadorías, pero tamén o podo decir en relación que a cuestión da sanidade está se vendo que non é unha cuestión localizada, como por exemplo está acontecendo en Vigo, sino que en Ourense, en Lugo, estáse producindo unha situación efectivamente de colapso do sistema sanitario e que ademais ten un ritmo de trascender xa non solamente o que é o sistema de urxencia, sino que está saltando xa a atención primaria e o que é a planificación de outros sectores do servicio sanitario.